Ola, moi boas. No presente videotutorial vamos a aprender unha rutina que nos é moi sinxela e moi útil para cando un profesor nos pide un arquivo de OpenOffice, ben sexa un Excel, un Word, un Access ou un PowerPoint, nunha versión anterior. Moitos de nós empregamos unha versión de OpenOffice ou de Microsoft Office posterior ao 2007. Por tanto, nos era un tipo de arquivos chamados docs. Vou escribir aquí. Docs. Estos son para versiones posteriores ao 2007. E algunha xente emprega ou somente pode ler doc, extensiones.doc, porque ten versiones anteriores ao 2007. Bien, como vamos a facer? Pois co noso programa de edición de textos, neste caso, vou a arquivo, guardar como, e veredes que en guardar como, ademais de darnos unha xanela para seleccionar onde queremos guardar o noso arquivo e renomear, en caso de que sexa preciso, o noso arquivo, aquí aparece tipo documento de Word. Este ahora mesmo me guardaría por preselección en Word posterior a 2007, é dicir, Docs. Bien, non, eu quero nunha versión anterior. Por exemplo, Word 97-2003. Seleccionaría e guardaría. Tamén a veces é útil empregar o PDF, que é unha versión que logo non se pode editar, pero dependendo do que vos pida o profesor. Ahora mismo vou a documento de Word 97-2003, doulle a guardar, e xa estaría feito. Esta versión de Word a podo ter guardada en varias versiones. Neste caso, vou guardala tamén en PDF. Selecciono, PDF, guardar. Vale, agora mismo no meu pendrive tería guardado unha versión deste documento en PDF e outra en un Word de 97, aquí temos o PDF que non acaba de abrir, que non sería editable, e logo unha versión de este documento en tipo 97-2003, e o podería abrir calquera persoa que tivera un editor de textos. Con isto me despido e espero que fora da vosa utilidade. Un saúdo.